Ola, pois moi boa tarde a todos e a todas. Chegamos ao derradeiro faladoiro deste ciclo que comezou o mércores e que abordou a escena local, a exposición dos artistas, o posicionamento digital, o papel das institucións, as salas de concertos e que remata hoxe albiscando o futuro dos festivais de música ás portas do verán. Nesta altura do ano xa coñeceríamos cartéis, estaríamos programando vacacións e coberturas. Grazas ás persoas que nos acompañades aquí no Pazo da Cultura de Pontevedra e a quen nos seguides a través das redes sociais e da web de Cabos Soltos. Grazas ao Concello de Pontevedra por abeirar este ciclo que non finaliza aquí, senón nun concerto de Ortiga este domingo na Praza da Ferrería da nosa cidade a 1 da tarde para que compre inscripción previa na web deste ciclo cabossoltos.pontevedra.gal. Estamos na compañía de Ivone Lesán, de Primavera Sound, Ángel Piñeiro, de Bring the Noise, que dos festivais Resurrection Fest, Caudal Fest e o Son do Camiño, e Iván Arias, do GOS, de Santiago de Compostela. Grazas aos tres pola vosa presenza. A idea é abrir un coloquio para compartir impresións despois de que cada quen expoña máis ou menos o seu posicionamento. Como sabedes, Cabos Soltos naceu en 2019 para analizar a escena musical desde moitos puntos de vista e a pandemia está obrigando a reformulalos todos, tamén os festivais. No Estado celebranse 800 festivais que congregaron en 2019 3 millóns de espectadores. Se a cultura representa o 3,8% do PIB español, a música é o 0,5% do total e xera 300.000 empregos. O sector cultural galego aporta o 2,5% do PIB e xera 34.000 empregos. Non hai datos desglosados da música do país. Como sabemos, a música ten un valor emocional, colectivo e económico indubidable, pero iso ás veces semella que non ten a consideración política e cidadá que parece merecer. Así que vou comezar cunha rolda rápida de respostas para unha pregunta moi difícil, pero a que imos intentar dar resposta ao longo do tempiño que temos ou de polo menos ir abrindo horizontes. Chicos, chicas, volverán os festivais tal e como os coñecemos? Dádelle brillo a bola de cristal. Que pensades? Así, un flash. Quen empeza? A mí me vais a dejar la primera. Perdón, yo no hablo gallego, pero hablaré en castellano. ¿Volverán los festivales? Supongo que volverán de otra manera. No este año, desde luego. Y sí, creo que volverán repensados, reformulados y supongo que pensando mucho más en ciertas cosas que antes no se tenían en cuenta. Quizá las medidas de higiene en general sean mucho mejores y ojalá, porque las medidas de higiene en los festivales a veces son dudables. Y volverán con diferentes maneras de obrar y volverán... No sé cómo decirlo, pero igual no será. Pero yo creo que igual no será el mundo entero. Entonces, como que todo habrá cambiado y todos... O sea, una pandemia mundial ha sido una cosa demasiado gorda como para pasar página sin más en todos los sectores. Entonces, yo por eso creo que sí, que habrá una mella en el sector importante, porque además ha sido uno de los sectores más afectados. Que opinades vos? Iván. Eu penso como Ivón, que coido que sí, que voltarán os festivais, que evidentemente este ano non veremos festivais ou os que vexamos non van ser realmente, non se parecerán aos festivais que coñecíamos non a nivel experiencial. Sí, voltarán, pero tamén opino igual que Ivón, non? Que evidentemente como nos afectou o sector a pandemia, con a Xenda 2030, con todo o que se fala de sostenibilidade, tanto social, ecolóxica, económica, tamén cultural, é dicir, que creo que os valores dende os cales se construen os festivais no futuro, creo que sí que van a ser diferentes, non vai a primar tanto o impacto económico, non vai a primar tanto... Inda que existan empresas detrás, creo que sí que haberán outros valores que se teñan máis en conta e que antes da pandemia igual estaban un pouco descuidados ou olvidados. Falaremos. Están saindo xa moitísimos temas nos que imos profundizar. Ángel. A ver, un pouco na mesma opinión, penso que sí, que volverán, non poderán ser iguales porque a vida vai cambiar, ninguén nos esperábamos que fora a suceder isto
seguramente o mundo cambiará moitos aspectos e os festivais pois tamén terán que cambiar, pero eu espero que volvan da maneira que teñan que volver, pero que volvan porque eu penso que xa falando como espectador eu preciso que volvan, entón pois penso que os demais espectadores tamén. Ojalá casi sexa, estamos todos desexando. Todos levades dúas edicións dos vosos festivais en suspenso. Como vivistes, estades vivindo empresarialmente, profesionalmente este momento, este abismo? Lo mío es bastante curioso porque yo llevo desde julio de 2019 trabajando en Primavera Sound, pero todavía no he hecho ningún festival trabajando, porque no he podido ir a ninguno como trabajadora. Está siendo bastante shock para mí organizar 3 festivales sin haber ido a ninguno. A nivel empresarial es durísimo, pero como en cualquier empresa. O sea, evidentemente ha habido ERTEs, evidentemente hemos sufrido esta especie de desierto y de agonía vital que notabas en los correos o en la falta de correos de la gente. Evidentemente la falta de precisión y la falta de guía, que nadie sabía hacia dónde ir. Ahora ya sí, evidentemente ya todos tenemos bastante claro hacia dónde vamos a ir y cuándo, más o menos, tampoco exactamente. Pero hubo un momento en el año pasado que en verano e incluso después del verano, que cuando pensábamos que todo iba a terminar y volvía a empezar y ya la desesperación era de, bueno, ¿y qué vamos a hacer? ¿Y qué vamos a hacer todos? ¿Y qué vamos a hacer si desaparecen las salas? ¿Dónde vamos a hacer giras? Si no hay giras, después no hay festivales. ¿Cómo vamos a recuperar todo ese tejido que se está rompiendo de esta manera tan espectacular? Y nadie tenía las respuestas. Y era una sensación terrible de vacío, no hay respuesta a nada. Que supongo que todo el mundo, insisto, es que lo estoy extrapolando a mi caso o la empresa donde trabajo o el sector donde trabajo, pero pienso que es completamente extrapolable a todo el mundo. A ver, unha das peores situacións é a incertidumbre. Non saber o que vai a pasar, estar intentando traballar sin un punto concreto onde vas a chegar, eso nunca me pasar tal cousa, é o que máis sufro día a día cando che solicita un presuposto, porque desde o meu posto de traballo é a que a produción, eu dedico a produción en concreto, dirección precisa presupostos para poder estimar os costes e ver se os proxectos son viables. Se non sabemos nos aforos nos que podemos traballar, nin nas condicións nas que vamos a poder traballar, é imposible, sabe? Non temos unha bola de cristal onde vayamos a adivinar o futuro. Entón, ao principio, cando empezou todo o tema do confinamento, pois pensamos, bueno, pois vámonos 15 días a casa, e parecía como que todo iba a pasar moi rápido, pero pasaban as semanas e era iso mesmo que estaba comentando Ivón. Chegou o verán, pasou o verán, e como se todo fose a peor. Entón, seguimos agora nun punto que non sabemos nin en que aforos vamos a poder traballar este verán. Entón, é unha situación bastante complicada. Sí, opino igual que eles. É moi complexo, non? Nos que ademais somos unha estructura pequena, facemos un evento indoor con somente 1.000 persoas de aforo en 12 espacios dunha cidade que é patrimonio cultural da humanidade, pois moi complexo, non? Nos afecta xa de que non é plantexable coas restriccións de aforo un evento neste contexto nin sequera, porque realmente non é viable dende o punto de vista económico. Entón, pois, bueno, a nosa estructura tamén era pequena, entón, pois, bueno, de repente a estructura se quedou en non hai estructura, hai que repensar un pouco o modelo e volver a renacer, non? Para nós, cando todo isto pase, é dicir, eu adiquei este mes, que a xencia fai 10 anos, estes meses os adiquei un pouco a reformular o plan de empresa, novos obxectivos, buscar outras motivacións, en certo modo, máis alá do festival, non xa como a xencia creativa, para buscar outras liñas de negocio, outras áreas de traballo, non estar tampouco
tan obcecado non co festival en sí mesmo, cando realmente non é algo que se poida desenrolar. Tamén, en certo modo, o compromiso que temos non coa cultura e entender que non ten sentido que volvamos nós se non volven as salas de concertos, non? Se non volve a xente que realmente está na base traballando, se os músicos dos bares non volven a tocar, comezar a abrir por arriba tampouco me parece o máis lóxico, non? Neste sentido, porque nós dependemos realmente do que acontece na base e creo que a pandemia debería ensinarnos que somos todos un, non? En certo modo, e que deberíamos unirnos e pensar máis na interdependencia entre uns e outros, músicos, salas, festivais, etc., para sair xuntos de todo isto, non? En certo modo. Estamos falando dun contexto de dúbida, de incertidume, é difícil, moi difícil facer plans sen saber con que ferramentas ou con que estructura contar. En parte a miña seguinte pregunta, que era en que liñas de traballo estades agora mesmo traballando? Pois claro, é complicada, ti acabas de dicir, Iván, casi reformularte empresarialmente cara a outro tipo de actividades e se cadra non pensar tanto no festival, no vos, o mellor. Sí, nós estamos traballando noutras liñas nós estamos traballando noutras liñas que verán pois a luz despois do verán, entendemos, pero bueno, máis focalizándonos xa como estudio, como xencia creativa, e dar outro tipo de servicios que antes non dábamos e tampouco tiñamos o tempo para pararnos a pensar en reformular, non? En como renacer. Entón, para nós sí que, en certo modo, 2022 vai a ser como renacer, e hoxe vimos o de primavera, non? Que fa unha aposta grande para 2022, nós tamén estamos pensando nese sentido en facer un festival máis ambicioso para 2022, para, en certo modo, compensar o desastre destes 2 anos, e reconstruindo un equipo tamén, incorporando xente nova para a comunicación, incorporando xente nova para a produción. Estamos un pouco tamén renacendo, porque tamén moita xente que estaba con nós se tivo que buscar a vida, non? Ou irse a un ERTE, tiveron que buscar outras vías profesionais xa, e entón, pois, bueno, tamén é comezar dende cero para nós, en certo modo. Por outro lado, tamén é emocionante, non? Ter tido este tempo para pensar, reflexionar e pararte, non? Creo que eso tamén temos que pensar no positivo, non? Que podemos quitar de todo isto. Bueno, si empezamos a ver algún risco positivo tamén, tampouco está nada mal, xa está pagando a pena. Por alusión, Sibón, o seu Primavera Sound, que a túa empresa lanzou ese cartel dobre, repartido ademais fora de Barcelona, non? E contando coas salas. No, fuera de Barcelona no, es que yo no sé cómo lo hemos explicado. El festival que teníamos en 2020 pasó a 2021. El festival que teníamos en 2021 pasa a 2022. Y además añadimos otro fin de semana, y lo que hemos querido hacer, que eso sí que me hace sentir muy orgullosa, es añadir una programación en 11 salas de Barcelona con artistas que están ya sea en uno o en otro fin de semana, y además artistas nuevos, para cuando normalmente durante el Primavera Sound las salas de Barcelona no tenían programación, porque nadie como que se atrevía a programar durante esas fechas, porque realmente entiendo que era complicado. Ahora nosotros estamos dándoles programación a esas salas durante todos esos días. Son salas entre 200 y 2.000 personas, de todos los tamaños, para que tengan actividad y para englobarlas dentro de la programación oficial del Primavera Sound, y para, yo qué sé, devolverles un poco lo que han perdido también, que se les ha arrebatado, y que ellos de otra manera tampoco tienen tantas herramientas de reclamar, porque una sala no organiza un festival a tan gran escala, pero el hecho de participar en uno, todas ellas estaban encantadas cuando les propusimos la idea, y a mí me parece fantástico. En cuanto a líneas de trabajo, las líneas son así, o sea, no son rectas. Lo que estamos planificando, aparte del festival del año que viene, pues como todo el mundo hemos estado trabajando en ciclos pequeños, en teatros. En verano también estaremos trabajando en un ciclo al aire libre, siempre siguiendo todos los temas de distancias de seguridad, de mascarillas, porque es que hasta que no se diga lo contrario, por muy buenas que sean las noticias o alentadoras respecto a las vacunaciones, etcétera, como no existe una fecha en la que digan a partir de aquí ya todo está bien,
no podemos saber eso, pues seguimos en como estamos y como estábamos el año pasado realmente. Ángel, e que hai dos festivais máis grandes de Galicia, Caudal, Son do Camiño, o Resu? Son do Camiño teremos novas pronto, seguramente. Resu témolo aprazado a 2022. Caudal non chegamos a anunciar a edición 2020. Temos unha esperanza en que este ano pois, a cousa fora moi ben e puidésemos realizar o festival nas mellores condicións, non vamos a dicir condicións normais, pero claro, é algo que a día de hoxe non sabemos, entón é como unha esperanza. Pero, bueno, nas liñas de traballo da nosa empresa, nos, ademais dos festivais, facemos moitas xiras durante o ano, programamos moito en sala, e durante este tempo non foi posible programar en sala, entón tuvemos que programar en teatros, porque era a única vía de traballo, un pouco por manter a estrutura da oficina e de todos os que traballamos en ela. Pero, claro, inda eso moitas veces se vía condicionado polo tema de peches perimetrais, vamos a decirlo así, por exemplo, pois se tiñamos un concerto en Xixón e había vendidas X entradas, como cambiaban de unha semana para outra as normas, de repente un peche perimetral xa che medio arruinaba o concerto, porque a xente que podía vir de Oviedo, de Mieres ou de Avilés ou de cidades contiguas xa non podía vir. Entón, moitas devolucións, chegados a tan poucos días do concerto non ibas a suspender un concerto por iso tampouco, entón un pouco intentando pois sobrevivir, pero no que é os eventos grandes pois están como sabemos que están, esperando e esperemos que poidan volver ao directo. Actualmente están cancelados, ademais dos vos, moitísimos, Madcool, Azquena, BBK, estáse celebrando tomavistas, non? Estes días, penso. Para este verán prevense Ribeira Sacra por segundo ano, o Son Rías, que se anunciou onte, Atlantic Fest, en fin, credes que este tipo de, bueno, tamén La Mar de Música, o Vida, o Sonar, o Cruïlla, creo que tamén, non? Sonar no, pero Cruïlla sí. Sonar... No, este año creo que anunciaron algo como para septiembre, pero me parece que no era como el Sonar tal y como es, sino que era una programación especial del Sonar que tenía algo que ver con las fiestas de la Mercè en Barcelona en septiembre. No lo sé, estoy hablando sin saber. É que hubo unha charla onte en Fitur, precisamente, sí, falando de festivais e turismo, e, bueno, creo que aí saiu, me parece, junio e septiembre, algo de Chemical Brothers, incluso. Sí, algo se había dicho de los Chemical Brothers. No tengo ni idea, la verdad. En cualquier caso, estes festivais que saen adiante, non? Agora mesmo, de público sentado, de máscaras, de non interacción social, como vedes? Credes que... A ver, está claro que non nos imos conformar con isto, non queremos conformarnos con isto, pero é rentable, é sostible, se pode aguantar un festival así? A ver, principalmente eu penso que é pola necesidade de que non se morra o espectáculo en directo, eso primeiro. Despois, por manter a estrutura empresarial tamén, en parte por non deixar morrer todo isto. Agora, rentable non é rentable. No. Entón, eu comprendo como espectador tamén que non lle guste a moita xente ir, sabe, nese estado a ver un concerto, pero tamén comprendo a xente que sí que o precisa. Despois, dependendo dos estilos, pois ese formato é moito máis viable, pois vamos a dicirlo así, xa no noso caso non é o mesmo ver un concerto de heavy metal sentado que ver un concerto pois máis tranquilo, un concerto acústico. Entón, está todo moi condicionado a día de hoxe. Non hai unha resposta clara tampouco. Ahora, que son precisos, eu penso que son precisos, porque senón deixaríamos morrer o directo e xa non ten demasiadas axudas como para que xa o deixemos de lado por completo. Sí, eu penso que tamén, que evidentemente a actividade cultural é necesaria. Este ano e pico de pandemia houve moita programación pública, ademais, non? Eu si boto en falta, por exemplo, Edimburgo, que foi unha cidade das primeiras, unha cidade cultural de referencia en Europa,
que foi a primeira que parou as súas programacións públicas no verán un pouco para reordenar, reorganizar, repensar, tamén como traballaban co sector privado, etc. Tamén eu boto en falta un pouco eso aquí, que se fixera, que se tivera feito isto en España, en certo modo, que non todo o que teñamos xean programacións públicas cando o sector privado están todos sin traballar, todas as salas pechadas, todo non sei que. Bueno, foi un ano de programacións públicas prácticamente, non? Ou apoiadas con financiamento público, porque moi poucos espazos por as restriccións permiten realmente que un evento sexa viable. En Galicia, coas restriccións que temos actualmente, teatros de 1000 que poden entrar, hai un con 5 metros de separación, poden ir a 100 e pico de aforo, un aluguer dun teatro de 1000 está en torno a 2.500 euros, logo hai que sonorizar, equipar, etc. É dicir, o primeiro 50% do aforo dun teatro para un evento de iniciativa privada é para pagar custes, é dicir, comezas a obter beneficios a partir dun 50% do aforo, entón, mentras non academos unhas cifras de aforo en torno ao 75%, 80% é inviable a iniciativa privada en recintos pechados, entón o problema está un pouco por aí, ¿no? Es lo que dice él, estas iniciativas que estamos teniendo las empresas que estamos intentando realizar estos ciclos de manera privada es sobrevivir y mantenernos o desaparecer del circuito. Entonces, es lo que dice él, un pobre teatro que te puede ofrecer su teatro no te puede hacer un descuento de más del 10% porque ellos siguen teniendo los mismos gastos estructurales, etcétera, etcétera. Pero tú puedes vender la mitad de entradas. Entonces, es lo que dice él. Si tú recuperas tu inversión a partir del 50% de las entradas vendidas y solo puedes vender el 50% de las entradas, o sea, o te quedas a cero o pierdes dinero sí o sí. Entonces, es como, no es el escenario ideal de nadie, pero nos estamos viendo obligados a intentarlo siquiera porque si no estaríamos parados y si estamos parados no se nos ve. Cuestión de manter esas marcas, claro, esa presencia para sacar a cabeza. Más que la marca y la presencia es lo que decía él, es la estructura de las empresas, las personas que ahí trabajan, el trabajo que realizan, tener cierta continuidad, aunque sea mínima, pero seguir existiendo, porque realmente ya está suficientemente defenestrada la cultura. De hecho, la música no parece estar muy considerada como cultura en muchos casos, a menos que sea en un teatro sentado. Si ni siquiera podemos hacerlo en un teatro sentado, se nos hace muy difícil poner los codos como para seguir. Es decir, las obras en Barcelona, por ejemplo, durante todo este tiempo, las obras de teatro prácticamente no se han visto afectadas porque al tener una programación continuada sin ningún tipo de producción extra en esos teatros, ellos ya cubrían y podían seguir haciendo esas programaciones y los teatros eran los únicos que podían abrir, las salas de conciertos no estaba permitido abrirlas. Entonces ellos han continuado, a la música no se le ha permitido hasta hace bien poco volver o usar estos espacios y aún así usándolos es lo que decía él, tienes que poner un equipo de sonido, un equipo de luces, tienes que poner acomodación, tienes que poner tal, no se le da cuenta. La limpieza, la desinfección, bueno, los eso, costes por no son mucho más de caros esto, que antes. Claro. Vos credes que cando non sei, o porcentaxe de vacinación sexa moito máis elevada, ou mellor cando a máscara xa se permita bueno, que non teñamos que levála ao aire libre, que eso poderemos volver ver esas grandes concentracións de xente ao aire libre. Que pensades? O sea, parecería lóxico que se pudera facer se nunha terraza podemos estar tomando algo, non? Pero es lo que estábamos diciendo ahí atrás. Parece ser que si no hay un ticket de por en medio, las medidas son mucho más laxas que si sí hay un ticket de por en medio. Es decir, a la que tú estás vendiendo una entrada para un concierto, te ves obligado a cumplir unas medidas, unas normas de seguridad que no se ven obligados a cumplir. Es decir, un bar no tiene un registro de todos los clientes a qué hora han entrado y han salido. Sin embargo, un concierto en un teatro sí que tiene que tener ese registro de clientes, en qué butaca estaban, para poder trazar si hay un caso a los que están alrededor.
Hay una diferencia importante ahí de tratamiento. No sé, no tengo ni idea de lo que va a pasar cuando esté todo el mundo más vacunado y nos dejen liberarnos un poco más en estos espacios públicos de las ciudades. Pero yo personalmente no confío mucho en que estas iniciativas como conciertos o festivales, etcétera, etcétera, lo tengan mucho más fácil que ir a un bar o una terraza. No lo creo, vamos. Porque, claro, ademais está esa parte que a restauración é como nos festivais e como as palomitas no cine. O sea, se necesita tamén ese consumo, esa parte que está vinculada á hostelería para facer rentable un proxecto como un festival. Entón, eso é unha parte que está moi comprometida agora mesmo. Claro, mas dependemos dos patrocinios privados onde a maior parte deles son bebidas, vamos a poñerlo por aí. Entón, si o patrocinador que che axuda non pode sacar ningunha rentabilidade do teu evento, para que te vai a patrocinar? Sabe que non ten lógica de ningún tipo. E despois non é que estemos pedindo nada que non se este facendo en outros ámbitos. É o que estaba dicindo Ivón. É un lugar onde está todo controlado. E temos medidas de seguridade que non teñen outros espacios, porque temos plans de autoprotección, temos proxectos de actividade, temos plans de emerxencia, temos figuras de xefes de seguridade nos nosos eventos, entón está todo controlado. Non pode pasar nada peor do que poida pasar en outro lugar. Entón é un pouco que, non sei, eu creo que está moi estigmatizado e nos ás veces intentando ser vos estigmatizámoslo un pouco máis. Vamos, aquí vou tirar unha pedra contra nós, pero creo que é así, porque incluso os eventos que están agora propoñendo facer os test de antíxenos para a súa entrada, sabes, é algo que ninguén nos está pedindo. Estamos propoñendo ainda ser máis seguros e ainda así non se nos abre a man, sabes? Entón é como, non sei, é un camiño moi difícil, pero penso que estamos demasiado castigados nese sentido. Sí, o outro día fun a Coruña con un par de colegas de Santiago, fomos ao teatro, fomos en tren xuntos, chegamos a Coruña, nos sentamos nunha terraza xuntos, estivemos xuntos, e cando entramos no teatro tiñamos que separarnos, non? Era como moi extraño todo, como, ostras, estamos facendo toda a vida xuntos, non? Todo o día xuntos, pero cando entramos neste recinto e pagamos unha entrada, teñen o noso nome, teñen todo perfectamente controlado, aquí nos temos que separar, estar con 5 metros, pois bueno, non se entende ben, non? Na vida diaria que levamos todos, que o que vemos na rúa e tal, si está en certo modo estigmatizado a nosa actividade nestes momentos, e bueno, penso que tamén temos que poñer isto e levantar a voz en certo modo e bueno, está sendo duro vivir isto, non? Os que traballadores do sector cultural, ver o trato que recibimos, non? Ademais a cultura, que bueno, que noutros países en certo modo se dá moito máis valor do que se dá en España e bueno, creo que deberíamos de ter un consenso realmente tamén en canto a restriccións. Non pode ser agora de planificar unha xira que estés con restriccións en Galicia que son diferentes ás de Asturias, que son diferentes ás de Madrid. É dicir, nos que traballamos tamén por toda España, hai sitios onde non podes traballar, e logo en Valencia, en Madrid, estás ao 75%, si podes traballar. Te vuelves loco para montar una gira de 5 ciudades, te vuelves loco ahora mismo, no se puede. A ver, entendo que se a incidencia, quero dicir, se as pautas varían segundo a incidencia do virus, bueno, pois é unha cousa pero claro... Pero es que yo no creo que esté relacionado con la incidencia de virus. Ese era o segundo aspecto que iba a introducir, lo claro. Que sale de por ahí, o sea, directamente. Porque, francamente, a mis ojos, yo todavía no he visto a día de hoy, desde que empezó la pandemia, medidas que sean coherentes con lo que está pasando en cada momento. Cada vez que sacan una medida pienso, ¿de dónde ha salido esto? ¿Cuántas cabezas han pensado esto y quién ha dicho positivar? No lo puedo entender. E por que crees que, bueno, falamos, non se toma en serio a música, o valor tan altísimo que ten para todo o mundo, tanto como piamos durante o confinamento, os músicos están connosco, estes concertos en streaming que nos dan a vida, etcétera, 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 e agora que igual era o momento de demostrar, en fin, todo ese apoio e a música. Falta mellor tamén que
unión no sector para facer, non sei, pregunto, que está pasando para que non se tomen na consideración que vos considerades que se merece? Sendo a música parte fundamental da cultura e sendo unha parte do sector cultural, eu creo que é un problema cultural. En outros países, a música, falemos do Hall of Fame en Estados Unidos, cando ingresa unha banda e o presidente dos Estados Unidos está ali e máis personaxes e fan unha homenaxe. Aquí parece como que a música é un xarrón que está aí encima e se se rompe non pasa absolutamente nada porque xa iremos a buscar outro. Entón, penso que non é un adorno, é algo moi importante. Eu non sei se a música me salvou a vida, pero sí que me está salvando por agora. É algo que me dá moitísima forza e hai moitos momentos que preciso da música e non hai outra cousa que me axude máis que eso. Entón, non sei se este país ten un problema cultural de raíz en canto a non darlle ese valor á música. Penso que en xeral a cultura, pero sí que a música, como ben dicía Iván, non está considerada ás veces nin cultura. É algo que non nos entra na cabeza, porque xa nese mesmo confinamento estiven 52 días sin salir da casa con un neno de 2 anos e se non fora pola música, se non fora polas películas, polos contos, por todo iso, por todo que engloba a cultura, estaríamos moi mal, sabe? Moito peor, vamos a dicilo. Entón, non sei, penso que a música pois debería, aparte de que o sector este máis unido, debería dárselle máis valor dende as propias institucións, dende o propio Ministerio de Cultura, que, bueno, non sei se existe ou se non coñezo a que se dedica, non sei, penso que hai moitos vacíos aí que habería que estudiar para darlle ese valor á música como realmente o ten. Antes falabas, dicías, igual tiro pedras contra o noso tellado da posibilidade de incluir ese test, non, de antíxenos coa entrada. Claro, aquí é un tema espiñento porque encarece o prezo da entrada, non? Se xa estamos reducindo aforos, se estamos duplicando cartéis, se estamos trasladando horarios, escenarios, poñemos un test, podemos acabar convertindo, claro, é dicir... É outro festival fora do festival, porque agora imagina facer un aforo de 5.000 persoas e testa a esas 5.000 persoas cada día. Eso é un festival. Eso é un festival paralelo ao outro festival. Entón, o que eu viña a dicir, sobre todo, en canto a estigmatizarnos a nos mesmos, é estamos propoñendo máis medidas e non se nos dan mellores condicións para facer os nosos eventos. Entón, non sei, é difícil. Non, dicía como propostas, é estupendo escoitar propostas, preguntábame se, claro, estamos camiñando cara a este modelo que todos queremos que sexa o máis provisional posible para que vos podades traballar, para que nós podamos cubrir os festivais e para que todos podamos disfrutar da música en directo, volver ter esas vivencias, pero estamos camiñando cara a un modelo en que as entradas, claro, van subir de prezo indefectiblemente, porque, por exemplo, estou pensando nun festival que se resolve en 2 días e que hai algún que se está presentando este verán, cuxa programación son 12 concertos en 12 días, cada un cunha entrada independente. Multiplicas o prezo de cada entrada, non é o mellor 3 ou 4 veces o bono, estou botando unha conta polo aire, pero vaya, que moitísimo máis que o que custaba asistir a todo ese festival. Entón, é un risco, outro risco máis, que tamén asumides, porque claro, claro, non é o mesmo pagar 70 euros por un abono que estar pagando 200, claro, tampouco te podes ir 12 días seguramente de concertos, pero vaya, que xa aí hai un corte, claramente. Sí, pero iso é máis unha necesidade, non, do propio promotor, porque non podemos facer festivais con 14 artistas programados con público sentado, porque non pode estar a xente sentada moitas horas, non? Ao final é a necesidade de facer un festival, as opcións que temos programar ciclos, non? E ter unha actividade ou 2 programadas por día,
porque o contexto é o que é, non? Tens que pensar que o público estará sentado, non é un contexto do que tiñamos antes. Entón, ao final, sí, tamén creo que hai moita demanda nestes momentos, non? Que hai moita necesidade de acudir, de participar, de formar parte, non? A xente precisa de espectáculos en directo e tal, bueno, creo que todo o que se está programando, a venda de entradas está sendo moi boa en todos os lados, en todas as programacións, pero claro, temos o único que podemos facer agora é un modelo máis de ciclo, en certo modo, non? Todo o que sexa os protocolos higiénicos sanitarios, ademais de que antes te permitían entrar ou sair dun recinto, non? No noso caso, por exemplo, que son 12 escenarios urbanos nun modelo de formato indoor, onde a xente entra e sai continuamente durante todo un día, non? É inviable, non? Xa a nivel de protocolo higiénico sanitario que o noso festival se puidese realizar por o follón que sería o control de accesos, non? A nivel de todos os test ou todo o que tivésemos que facer. No momento que unha persoa do público sale á rúa, xa tes que volver a facerlle un test, polo tanto, todo se condiciona moitísimo, non? Entón, se este modelo que comentas fose un abono para 10 concertos 10 días seguidos, terían que pasar 10 test esa persoa tamén, polo tanto, se opta por o modelo de entrada única, concerto ciclo, tal, porque creo que o lóxico tamén é o único que podemos facer nestes momentos. Partindo da base do que acabas de dicir, que o único que se pode facer nestes momentos é menos mal, credes que vai haber neste contexto pouco espazo pro risco? É dicir, hai que asegurar un retorno económico absolutamente lexítimo, porque non estamos falando de ONGs, estamos falando de empresas e de postos de traballo, pero o mellor van sair adiante máis eses artistas que garantizan plenamente ese retorno, porque xa o cupo de entradas é máis pequeno e hai que asegurar todo por todos os medios posibles, atar todos os cabos, que non quede ningún solto, que non queden os cabos soltos por aí. Entón, os grupos que no veis, as bandas máis pequenas, en fin, as propostas o mellor máis arriscadas, poden quedar, en fin, un pouco máis arrinconadas. Totalmente. Yo creo que son los que se van a ver más afectados por esta única vía que tenemos, porque realmente es lo que tú dices, solo nos vemos obligados, ya que no hay beneficio porque no lo hay, nos vemos obligados a contratar bandas que sepamos seguro que nos van a proporcionar ese retorno del evento para quedarnos a empate a cero. Entonces, aquí los pequeños y los emergentes, yo que conozco, tengo colegas en bandas pequeñas y tal, están haciendo algo muy inteligente, que es parar y grabar. Porque saben que ahora no es su momento de vender tickets y todos lo han asumido y han buscado otro camino para salir adelante. Tanto sea como haciéndose ellos sus propios conciertos en streaming, por Twitch o por Instagram o por donde quieran, tanto sea haciéndose merchandise nuevo, tanto sea buscando ciclos públicos, que ahí sí que, donde hay dinero público, sí que es más posible encontrar vías de programarse a sí mismos, y tanto sea grabando nuevos discos, sacando nuevos discos, intentando darse a conocer y crecer en estos momentos. Hay muchas bandas pequeñas y emergentes en Barcelona que en este tiempo de pandemia apenas han tocado, pero sí que han tenido cierto desarrollo gracias a que, bueno, han tenido tiempo para moverse, para grabar bien, para buscar su sonido. Quiero decir, todos, absolutamente todos, nos hemos tenido que reinventar. Y sí que es cierto que las bandas más pequeñitas en el directo son las que más afectadas se han visto, pero quizá en el no directo son las que más oportunidad han tenido de intentar crecer para, cuando termine esto, estar en una posición un poco mejor en la que estaban antes de la pandemia. Bueno, dende logo, este mes en Galicia é unha auténtica explosión de publicación de discos do, non sei, vanme matar, do underground, pero vaya, que é un auténtico florecemento de propostas. E aí, pues... Y eso es súper enriquecedor también, es que no hay que desmerecer el lanzamiento de discos en pos de los directos, porque tampoco uno sin otro no vive. Entonces, como que todo el tejido
es como súper resiliente, yo creo. Todo el tejido está intentando buscar, como las plantitas que salen entre medio del asfalto, están buscando la manera de salir y poder desarrollarse y crecer bien en cualquier sentido. Nos ibas a dicir algo, Ángel, me parece. Non, concordo no que está dicindo porque é moi complicado intentar meter a unha banda emerxente si precisas que o evento sea viable, non por nada, pero eso mismo que falaba Iván tamén, de que non te van a deixar programar moitas horas porque a xente non vai estar moito tempo ali sentada, non é viable tampouco. Entón, que bandas vas a meter tamén para abrir ese día os concertos antes da banda que supostamente vai a vender as entradas tamén? Entón, non sei, é un momento complicado nese sentido, pero no que está dicindo é certo. Eu tamén coñezo moitos amigos que en todo este tempo estiveron traballando e sacando material, gravando e intentando sacar sonidos, mellorando os seus sonidos, ensaiando moito, eso penso que vai a ser bo cando a volta aos directos pois teñan eles a oportunidade de salir a tocar. Sí, creo que ademais hai unha cousa boa que as institucións públicas están programando artistas locais, eso é moi bon, non? É dicir, en certo modo, o gallá perdure cando pase a pandemia, sigan insistindo e apoiando aos artistas e con esas programacións de proximidade, non? Que a veces tamén se meten máis no terreno da iniciativa privada, con tal, entón, pois, bueno, para nós, por exemplo, non é complexo programar por a propia tipoloxía de festival que temos, non? Que traer artistas de moi lonxe, moi difíciles de ver, e tamén o público ven de moi lonxe, de outros países ou de outras cidades de España. Entón, para nós, si é complexo. E creo que sí, que van a sufrir moito máis tamén as produtoras ou promotoras pequenas que traballan en liñas de programación moi sensibles e moi fráxiles, porque nós, por exemplo, agora mesmo tamén con a programación tan especializada, cara a música pois máis de corte experimental, máis avanzada tal, tampouco atopamos tanto contido, non, de proximidade para facer realmente pois un produto diferenciador neste contexto, non? Ao final dependemos moito do contexto internacional, da mobilidade tanto de público como de artistas. Entón, pois, bueno, é complicado, non? Tamén tens que posicionar a marca igual nun lugar onde non estaba, non? Se queres continuar facendo cousas. O máis salientable creo que é eso, non? Que o compromiso máis por necesidade das institucións públicas de estar programando artistas de proximidade, traballando coa base e tal, que isto creo que tiñan que estar facendo antes e que agora están facendo que agardo que o continúen facendo despois, non? Da pandemia. Puntos positivos, están saindo, menos mal. No todo tiene que ser malo todo Por el eso, rato. é que claro, esa unha cousa que vos quería preguntar, neste momento de revolución, de mudanza, de crise, que vos gustaría que cambiase definitivamente de cousas que non estaban ben antes? É dicir, para aproveitar agora... ¿Cuánto tiempo tenemos? Bueno, es que claro. La lista es Es larga. una buena pregunta. Cariño, entiéndeme. A ver, ¿qué cosas están mal? Bueno, pues voy a extrapolar otra vez al mundo entero. ¿Qué cosas están mal? Falemos dos festivais. Claro, o sea, las diferencias estructurales de desigualdad de género, para empezar, las diferencias sociales y de clases que se establecen según el tipo de empresa o el tipo de relaciones que tengan, la distribución de las subvenciones públicas en el por qué y en el cómo se otorgan, el trato y la profesionalización, la enseñanza a nivel estatal que promueva no solo esta igualdad de género, sino esta profesionalización en todos los niveles, no que te enseñen a ser un excelente arquitecto, sino que te enseñen a ser una excelente persona para que puedas trabajar en lo que quieras, que se deje de utilizar el contactismo y el amiguismo. Es que hay tantas cosas que no me gustaban. ¿Y vamos para eso? ¿Estamos aprovechando este momento para eso? Mira,
yo pienso que como ha dado tanto tiempo de pensar a todo el mundo, tanto a los que quieren pensar en esto como a los que hacen así y no quieren pensar en esto, que creo que algo sí que se puede avanzar. Y creo que el mundo ha estado tan, ¿se pueden decir palabrotas? Tan jodido y tan asquerosamente mal todo, que realmente todo lo que nos recuerde a cómo estábamos antes tampoco se ve con tan buenos ojos. Y todo lo que sea intentar modificar y que parezca que todo el mundo vaya a estar más a gusto, yo creo que sí que se va a ver como un cambio positivo y entonces sí que será posible quizá hablar de ello. Antes preguntabas que si el porqué de esta desunión en la industria tenía algo que ver. Bueno, si hay una desunión es porque las instituciones no han sabido crear esa unión desde el principio, desde la enseñanza, desde los estudios reglados y luego fomentando esa unión desde las instituciones. Entonces, bueno, quizá todo eso pueda empezar, yo no sé si empezar a cambiar, pero por lo menos a pensar en ello seguro. ¿Cómo renaceríades vos de ahora tras este colapso generalizado? Que cambiaríades? A ver, a min gustaríame, por exemplo, desde a miña posición que a produción, que se dese máis valor a todo o que hai detrás de un evento, que os eventos non aparecen e desaparecen, ninguén chega ali o día que se abren as portas e aquelo xa estaba ali desde hai 2 horas, porque ao mellor levamos 2 meses montando aquilo e 2 anos de traballos previos, de booking, de facendo presupostos, buscando proveedores, intentando facer un equipo de traballo acorde a esas necesidades do teu evento. Gustaríame que sí que desde as institucións se dese un pouco máis de valor a todo ese tecido cultural que hai detrás, porque ademais xa non só os que nos dedicamos directamente a isto, senón que durante un evento hai un montón de sectores máis afectados, porque non só é o noso sector o que está afectado a día de hoxe. Cando se monta un escenario, cando se monta unha grada, hai un montón de empresas que non traballan todo o ano directamente no sector cultural, pero sí que eses momentos ou nesa temporada alta, vamos a decirlo así, sí que están inmiscuídas dentro do que é o sector cultural. Entón, gustaríame que todo o que hai alrededor do tema cultural tivese un pouco máis de valor, porque hai moita xente que se quedou atrás. O que falábamos antes, o que decía Iván, de que a xente que ao mellor agora antes era un bo técnico de son e se quedou fora e buscou outro traballo, agora mesmo ten unha vida estable, esa persoa perdémola no camiño, non vai a volver. Entón, eso é malo para o noso sector. Entón, sí que me gustaría que se dese un pouco máis de valor a todo isto e que houvese máis axudas para todos os traballadores do sector, que mellorase algo en iso, polo menos. Sí, eu concordo con Ángel que hai un problema de conciencia social, non, en canto ao valor das artes e a cultura, e tamén no que di, non, das institucións, das administracións públicas, donde, bueno, se nota ou se detecta certa falta de respeto, non, hacia a nosa actividade. Non entenden os procesos culturais, non, e que igual o que decía Ángel, que o deseño dun festival non se fai en 3 meses, senón que é un proceso de igual de 18 meses de traballo. Entón, pois, bueno, se simplemente se parasen a pensar, a redefinir as relacións co sector, as relacións en canto ás liñas de subvencións, os plazos, dadevos conta que acaba de sacar a liña de festivais Inaén agora, creo que remata o luns, a presentación de proxectos, resolverán, digamos, en xullo, a mediados de xullo, sairán as resolucións, a GADIC en Galicia remata o vindeiro luns, ou o vindeiro domingo resolverán as subvencións en xullo, a mediados tamén. Entón, no ano máis crítico, non, da nosa historia como sector, cando comentábamos aí atrás, non, nos dependemos de 3 pilares básicos para poder existir, que son os ingresos por venda de entradas, os ingresos por patrocinio privado e os ingresos por patrocinio institucional. Por causa da pandemia perdimos os ingresos por venda de entradas, por as restriccións de aforo evidentes, perdemos os patrocinios privados, por o que decía Ángel, porque prácticamente dependen de marcas
marcas de bebida. Entón, máis que nunca precisábamos de axilidade do apoio institucional para, en outubro ou novembro, darnos certa estabilidade ás nosas estructuras para que non se tambaleasen. Resulta que están sacando as liñas de subvencións para festivais para este ano agora e as van a resolver a mediados de xullo, cando algún festival xa terá acontecido, non? É un disparate, non? Pensar que entón, pois, bueno, teñen que pensar dende as administracións que o mesmo proceso que facer unha estrada, facer unha autopista, é o de facer un festival, é dicir, non facemos festivais en 2 meses, é dicir, en 2 meses podemos poñer un parche para sair do paso, para facer un festival precisamos 18 meses de planificación, tanto a nivel de booking, de xestión, de espazos e de moito traballo que hai detrás de moitos meses, non? Mentres non reordenen o noso sector con outro tipo de con cambiando os tempos, non? Porque a veces é preferible ter 2.000 euros a 18 meses do festival que 10.000 a 3 meses do festival, porque 10.000 a 3 meses do festival non te aportan nada máis que angustia, ansiedade, hasta que chegan, non? E 2.000 a 18 meses te dan estabilidade para que poidas planificar. Entón, creo que sí, que as institucións precisan esa reflexión. Queredes facer algunha preguntiña entre o público? Así me gusta. A ver, Marcos, di que despois eu retransmito. Mira, queríamos preguntar que salió algún cartel a un festival que hablaba en el pico de Carlos Concejo, que teñen as súas, porque programa que ustedes dos, teñen as súas de Concello, Xunta Madrid, Sacoeno, Deputación, non sei que máis, institucións privadas. Entón, digo, que empecemos a tantos ciclos de tantos grupos de tal, con tantas acciones que tienen, non podría apoyar a alguén galego, por exemplo, neste caso, para hacer algún tipo de concerto. Porque neste cartel, esos son dous grupos galegos. Entón, creo que se non tes axuda, vale, pero tendo algo máis axuda, a base quedase un pouco fora. Vou replicar. Vou replicar a túa pregunta para a xente que nos segue en streaming, porque se cadra non lle chegou, non? O que máis ou menos plantea Marcos, se non corríxeme, é que se cadra eses cartéis de ciclos que están máis apoiados por administracións públicas deberían programar tamén pois, con criterios de identidade, territorialidade, relacionados con lugar de donde reciben eses cartos. O criterio de responsabilidade, non? Da utilización das subvencións que cumpran a lei. En cartéis subvencionados, más subvencionados. Claro, yo creo que eso sí que dependería de las bases de esas subvenciones, ¿no? Debería ser las propias... No lo sé, pero sí que podría ser parte activa quien recibe la subvención, pero la parte que debería obligar debería ser quien la otorga, ¿no? Que en las bases de esas subvenciones se aplicasen unos criterios de proximidad que además ayudarían encima a la sostenibilidad y al medio ambiente, etcétera, etcétera, y al desarrollo del tejido cultural local, a que hubiera X número de bandas locales o lo más próximas posibles. Pero yo estoy hablando, soy la menos gallega de todos, entended aquí. Sí, yo tengo un poco de idea. Hay diferentes líneas de ayudas, evidentemente las de INAEN que vienen del Ministerio te exigen 3 artistas de diferentes, uno de cada diferente comunidad autónoma, por lo tanto no puedes programar artistas de tu localidad o de tu comunidad autónoma, sino que tienes que programar artistas de 3 comunidades autónomas diferentes a la tuya en tu festival para poder presentarte esas subvenciones. Luego las subvenciones de Agadic, de la Xunta, evidentemente tienen también un baremo que puntúan cuantos más artistas gallegos programes, más puntos te llevas en la subvención. Y, por ejemplo, nosotros en la Diputación Provincial da Coruña nos exigen, bueno, nosotros no podemos concurrir por ser empresa porque están pensadas para proyectos sin ánimo de lucro, pero les exigen un 30% de artistas gallegos en programa. Nosotros
evidentemente programamos siempre artistas gallegos, pero no por una cuestión de que nos los exijan, porque no nos gusta que no nos exijan nada. Tampoco me gusta que me exijan un porcentaje de género de X en una subvención, porque ya es un compromiso que yo adquiero como director artístico y que lo llevo haciendo desde siempre, ¿no? No me gusta que me digan a quién tengo que programar, porque al final soy programador, me gusta programar. Entiendo que esto se hace un poco pensando en el futuro y porque otros no programan con sensibilidad o realmente con una perspectiva de multiculturalidad o de género y tal, o de inclusividad, ¿no? Pero yo creo que eso también es un poco el problema está en la calle, ¿no? Y también detectar ese festival no programa mujeres, no me interesa, o ese festival no programa artistas de género, no programa artistas queer o tal, no sé qué, pues no me interesa, ¿no? También que el público sea crítico y referente a nuestra actividad también es bueno en ese sentido, ¿no? No que haya una institución que nos tenga que decir lo que tenemos que programar o lo que no podemos programar. Entiendo que es bueno que lo exijan cuando pides dinero público, pero también son compromisos que adquiere cada marca, ¿no? Es decir, yo si hiciera un festival de drone experimental en Galicia y quisiera hacer un festival de drone experimental, probablemente me encontraría que solo hay un artista o dos en Galicia haciendo drone, ¿no? Entonces no lo voy a programar a ese artista los mismos años. Pero entiendo lo que dices, Marcos, sí. No he visto esos carteles, me imagino que hablas de Atlantic y de Sonrías, ¿no? Que salió ahora y tal, pero... bueno, eso con mucho más delito todavía, porque es una subvención además a dedo, sin concurrencia competitiva, creo que de 480.000 euros a una empresa gestora de la programación y tal, y bueno, aunque le vendo artistas, no estoy de acuerdo con esos procesos de adjudicación de contratos tan grandes sin salir a concurso público, evidentemente. Luego, mi segunda pregunta iría a creo que en una sala, algunas salas siguen sin ser apoyadas de ninguna forma, donde verá en una asociación cultural que se llama Los Debutantes, que también está empezando a hacer alguna actividad en nuestra terraza, ese que se ter ninguna axuda por parte pues, de estos grandes xentes da Xunta, refírome sobre todo a Xunta e a Administración. Joder, hai xente que está sacando xente de abaixo e coñece se van a moita xente que saiu de aí, que é unha pena que non teñamos axuda, digo eu, como decía, tamén pasar a Capitol, que non podemos programar nada, non podemos hacer nada, porque non nos chega nada de nada. Sí. Marcos está agora introducindo a cuestión das salas, non? E da falta de apoios para polo streaming a hora de programar, non? A falta de axudas que están tendo que non tiveron as salas neste momento. Creo que, Ángel, ti empezaches falando das salas tamén, é dicir, de que todo isto era un círculo, empezaches por aí, ademais, a túa intervención. Claro, porque a sala é o primordial. Para que unha banda chegue a tocar nun festival, tivo que empezar en algún lugar. Nos programamos moita sala durante o ano, de feito, por exemplo, xa por poñer algún caso, na última edición de Resurrection Fest, unha banda que venden de Xapón, que se chama Crystal Lake, o mércores actuaron para 150 persoas nunha sala en Madrid e o xoves actuaron para 20.000 persoas en Viveiro. Entón, ese é realmente o proceso, a sala é precisa sempre, e nos facemos moita programación en sala. Ahora, a sala está castigada, neste momento a sala está pechada. Hai algunhas salas en outras comunidades, creo que aquí en Galicia non chegaron a traballar así, pero hai outras comunidades no País Vasco, Gimillás ou incluso outras salas en Madrid que sí que habilitaron X butacas, pero mellor unha sala de 500 persoas con 80 butacas pois tampouco é viable. O que falábamos antes é manter a estrutura da empresa, o mellor pois o local é teu, non tens que pagar un aluguero, podes seguir adiante desa maneira antes que telo pechado, pero é máis unha cuestión de supervivencia. Volvendo ao fío que comentaba Marcos,
eu non son programador como tal, non fago booking, dedícome á produción, comprendo o que ti dis, pero é o mismo que falábamos antes. Ao final, ti estás un pouco apretado polo tema da venta de tickets, entón, se tes a oportunidade ou tes un oco para meter unha banda emerxente ou unha banda local, valo a facer ou, como dicía Ivón, se te obliga esa axuda en concreto, pero se ti despois és unha empresa, precisas facer números, tes que vender tickets, entón non podes facer un cartel solo basándote en as bandas locais ou as bandas que a ti che gustaría, porque a veces sí que che gustaría facelo, pero que o propio negocio non cho permite. Entón, non sei, é unha situación complicada. De aí, vou lanzar unha lanza a favor tamén dos festivais, que eu creo que os festivais que foron moi criticados, a programación de festivais de 100 bandas, 40 bandas, 50 bandas, unha entrada de 70 euros por ver a todas esas bandas, e todo o mundo criticaba os festivais, o concerto de sala e tal, que era millor, nada é millor nin é peor. E creo que a día de hoxe os festivais son necesarios, e estáse vendo nese sentido. Hai moitos artistas emerxentes, moitos artistas pequenos que precisan do festival. E xa falando, por exemplo, de Resurrection Fest, nós temos 100 bandas, pero mellor desas 100 bandas, 35 bandas ou 40 bandas son emerxentes, son bandas pequenas que van a tocar ali diante dun público que non tocarían nunca, e poden tocar a mellor ás 4 da tarde diante de 7.000 persoas que non o farían de outro xeito. Iso lles axudará no momento que o ano seguinte fagamos unha xira con eles e podamos irnos a unha sala e encher unha sala de 150 persoas. Entón, non sei, é un círculo que se retroalimenta, penso. Pero, bueno, entendo o que ti comentas, e ao final a única maneira de facelo é o que dicía Ivón, que a propia axuda teñen unhas condicións pautadas, e para ti poder recibir esa axuda, pois te obliguen a establecelo desa maneira. Claro, eso se fai moito, por exemplo. O lóxico é que non te den unha subvención para programar a Lori Meyers, non? O lóxico é que cando te dan unha subvención é para que promovas o conocimiento, para que teñas detrás un traballo de búsqueda de artistas, realmente propoñer algo, non? Se ao final as subvencións son para programacións que se programan simplemente con criterios empresariais de búsqueda de venda de tickets, é moi doado, non? É dicir, a ver, que vende tickets en España? Este. Fago unha programación, presento o proxecto, me dá unha subvención, o problema é de quen dá unha subvención en base a iso, non? É dicir, temos que pensar que somos proxectos culturais tamén, e que temos que promover o coñecemento, o descubrimento, etc. Non? Entón, pois, bueno, hai que reeducar moito e traballar moito detrás de todas as políticas culturais para que tamén adquiran sentido nese sentido, non? Porque igual hai cousas ou propostas que non deberían ser subvencionables, porque teñen moitas carencias a nivel de dirección artística ou porque realmente non teñen ese trasfondo de interese cultural ou non teñen un retorno social relevante, non, para o territorio onde acontecen. Entón, bueno, vivimos dunha época, isto creo que é algo que vai a cambiar despois da pandemia, que antes se falaba moito e mal, en certo modo, na miña opinión, de impacto económico, non? E todo o impacto económico que xeneraran os nosos proxectos, as entradas que vendesen. E creo que agora sí que vai a cambiar, vai a haber un certo cambio de paradigmas e vai a importar máis, bueno, pois, os valores, non, que existan detrás dunha marca, ou que faz, non? Vale, faz un festival, ganas moitos cuartos, pero que máis faz, non? Que máis faz para apoiar os artistas locais? Pois Primavera Sound ten discográfica, ou teño unha discográfica, non? Para sacar artistas galegos fora de Galicia, é dicir, non é os compromisos que adquires como festival igual, senón como empresa, non? É dicir, que estás facendo por o territorio, ademais de
facer un festival que evidentemente te xenera un beneficio. Que compromiso adquires, non? Con cuestións de xénero, en cuestións de raza, en moitas cuestións, non? Que realmente temos que... Eso creo que son as cousas máis importantes que hai que poñer nas bases das subvencións, máis que vendas 3.000 ou 5.000 ou 15.000 tickets non debería ser realmente un elemento diferenciador ou que marca a diferencia nunha subvención, senón outras cousas que creo que son máis importantes e máis relevantes. De todo isto falouse onte na mesa redonda sobre o papel das institucións. Nos, como somos a mesa que pecha todo o evento, estamos un pouco recollendo, non, todos os fíos de conversas variadas, non, que foron saindo todos estes días. E, bueno, pues, tamén saludía esta cuestión das subvencións que ti dicías, Marcos. No fondo, as subvencións as redactan as administracións e aí aplican as políticas, as súas políticas culturais. Entón, pues, ao final, pues, aí é onde entran en xogo outro tipo de cuestións tamén. Patricia tiña unha pregunta. Patri. Independientemente do que estamos falando, que é obvio que fai e que é preciso esa reformulación das políticas culturais, tendo en conta que estamos vivindo unha pandemia que está desestructurando a industria que teñamos atravesada ata de agora e tendo en fío que é algo que xa viñan traballando os festivais a Axenda 2030 e que se ven dando esa sostenibilidade, ese traballo con a sustentabilidade ambiental, sustentabilidade co territorio. Estamos en algún momento pensando, nos festivais, en traballar esa sustentabilidade de xénero, esa sustentabilidade laboral, esa sustentabilidade desas bandas que van, as que non se lle pode vender só a oportunidade de estar no festival, senón que hai que pagar segundos convenios que están estructurados por aí. Hai ese replanteamento nesas edicións do 22 que van a facer, de empezar a traballar en termos de igualdade real con todas as formas de participación cultural. Pregunta Patricia se nas programacións futuras nas que se están, pues, agora mesmo elaborando, imaginando ou desexando, estades incluindo, pois, valores de igualdade de xénero, sustentabilidade ambiental e profesionalización do sector, concretamente, estas tres cousas. Yo, por hablar de donde yo trabajo, tengo un Excel donde cuento cuántos hombres y cuántas mujeres y cuántas bandas mixtas y cuántas bandas de esta nacionalidad o de esta otra o de esta y cuál es la diversidad, etcétera, etcétera. Es decir, la diversidad de géneros sí nos la estamos tomando muy en serio. La sostenibilidad, Primavera Sound está adherido a los, creo que son 15 objetivos de sostenibilidad de la ONU y dentro de estos objetivos, pues cada año se van implementando novedades para adquirir todos estos compromisos, en plan, pues los sistemas de iluminación, irlos pasando a sistemas LED, todas estas cosas que todo el mundo hace, los vasos de plástico que no sean de plástico, intentar usar los transportes públicos, energías renovables, que todo sea más sostenible, etcétera, etcétera. Pero creo que no es suficiente todavía y creo que no es una cosa que esté generalizada y creo que es una cosa que, y yo misma me lo digo a mí misma, todavía tenemos que esforzarnos en pensar para hacer cuando debería ser algo completamente natural. Es decir, debemos dejar un planeta sano a los que vienen detrás, debemos dejar un planeta justo a los que vienen detrás y hasta que no tengamos esto metido en la cabeza como hacerte el nudo de los zapatos, creo que no estaremos bien ninguno de nosotros todavía. E vos? Como ben dicía antes, non é o meu departamento que se encarga directamente da contratación, pero sí que sei que se traballan nesa liña. Hai certos xéneros que nos facemos diferentes festivais de distinto xénero, refírome a xénero musical, nos que é máis fácil programar unha igualdade de xénero que en outro, vamos a dicirlo así. Non hai, por exemplo, en Resurrection intentamos facelo todo o posible, pero ás veces non tes tantas bandas dispoñibles, por así decirlo, para ter unha igualdade, menos cando faz un cartel de 100 bandas. Entón, o compromiso está aí, entendemos que
temos que deixar un planeta mellor do que o recollemos, inda que é moi difícil, pero non sei, temos ese compromiso real, non che podería axudar moito máis en no que programar porque está fora das miñas mans. Son alérxico ao booking, vamos a dicilo así. Iván, ti xa aludías a iso nos teus compromisos como director artístico, xa o mencionaches ao longo da Sí, conversa. é que non o concibo de outro xeito, non me podo poñer a programar un festival ou un programa artístico sen pensar nestas cuestións que para mí son máis relevantes que a venda de tickets, non? Ao final, un proxecto é un todo e son os valores que hai detrás, entón, pois, xa o facíamos antes e o seguiremos facendo, non? Para min, as miñas loitas, por que non pode acceder un minusválido á igrexa da universidade a ver un concerto porque non está adaptada á igrexa da universidade, ou no Teatro Principal de Compostela porque non podo subir a un palco a un minusválido en cadeira de rodas. É dicir, esas son as miñas loitas diarias coa miña cidade onde desenvolvo a miña actividade, non? Tentar que o festival sirva para romper barreiras, para mellorar a vida dos cidadáns, en certo modo, non? Moitas veces eu fago como Ivón, evidentemente, tes en todo momento pendiente a diversidade de xénero e que teña moita visibilidade, non? É dicir, que tú programas artistas de moitos xéneros, sempre tamén de a diversidade cultural e de razas, non? Que existan moitos enfoques, diferentes miradas representadas dentro do teu programa, non? Me lembro en 2019 que o artista máis caro que trouxemos, todo o meu equipo se cagou en min, en certo modo, era un artista de Uganda, Nihilóxica, porque había que traelo dende Uganda, eran moitos, o noso festival vai moi collido con pinzas a nivel orzamentario, non? Pero para min non tiña sentido pechar un programa sen ter un artista africano programado no programa do festival, non? Entón, para nós sempre ten que haber asiáticos, sempre ten que haber americanos, sempre ten que haber africanos, sempre ten que haber, ao final, non estou moi a favor de festivais de blanquitos ricos, todos encima do escenario, ao final, que reciban subvencións, en certo modo, non? Os festivais somos proxectos culturais, e a cultura non é o proxecto final, senón a cultura é o proceso, non? Ata chegar a ese proxecto final. Entón, pois, bueno, é no que creo e así o sinto e así o fago cando programo, independientemente de que se pensase de outro xeito a miña economía iría mellor. Non sei se queda algunha cuestión máis que querades propoñer neste momento, sí? A ver. Sí, sí. Bueno, estábamos hablando de las experiencias con festivales y demás. Yo quiero plantearlo a tema producción. En Galicia hay muchísimos ciclos de producción, más de los que debería para mi gusto, entonces todos los años sale un mogollón de gente formada en producción, en sonido, etc. Entonces, como festival, bueno, como empresas, si veis como alternativas una planificación para que toda esa gente, que ahora mismo la mayoría están en paro, pues poder ampliar plantilla o algo así después de todo esto, si es una posibilidad o si dais por hecho que no. A min gustaríame responder a esta pregunta porque, por exemplo, eu dediquei 10 anos da miña vida a unha asociación sen ánimo de lucro, a Asociación Praia do Castelo, onde facíamos o Castelo Rock, un festival que se facía no Pobo de Muros. Eu non sabía en ese momento que eu me quería dedicar a isto, entón, a base de anos de traballo, de moitos anos de presión tamén dende a familia, onde ti dedicabas todo o teu tempo, todas as túas vacacións a iso que che encantaba, chegou o momento como que che din, mira, ou deixas de facer isto que o estabas facendo gratis, só invertindo o teu tempo, ou vamos te botar da casa prácticamente. Entón, eu fixen un máster en xestión cultural, fixen as prácticas en Resurrection Fest, e a partir de aí tuve a porta aberta para poder dedicarme a isto. Entón, nese aspecto que ti comentas, hai moitos profesionais moi ben formados en Galicia. De feito, todos os anos nos recibimos a xente becarios que, podo te dicir que na nosa oficina, que somos 12 persoas, creo que xa somos como unhas 4 que puderon entrar nos últimos 3 anos. Entón, nese sentido, pois hai bastante compromiso, por así decirlo, con que sabemos que hai moita xente que se está formando moi ben
e que, claro, que se as cousas volveran a ser como eran, seguramente sexa preciso ampliar as plantillas e, sobre todo, sabendo que hai grandes profesionais. Moi ben, pois imos seguir dando xa remate a esta charla. Penso que vai intervir agora a Concelleira de Promoción Económica do Concello de Pontevedra, Anabel Gulías, pois para clausurar este ciclo de Cabos Soltos, xa que pois estamos no derradeiro chanzo. Sin micro, non? Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Como dixo Teresa, eu son Anabel Gulías, son concelleira de promoción da cidade. Facía falta. E simplemente quería agradecerlle a varias persoas pois a súa implicación. En primeiro lugar, as empresas locais responsables de Cabos Soltos, non só das xornadas técnicas, sino de todo o que vai vir despois destas xornadas, concertos, tamén concertos para favorecer a cultura de base en establecementos da cidade, porque entendemos que a cultura é moito máis importante para unha cidade e temos tamén que reivindicar a capacidade de xeración de riqueza. E por iso que quero agradecer de novo, xa o fixen na presentación, as empresas, as máis de 11 empresas que colaboran en Cabos Soltos e na producción. Tamén agradecervos aos asistentes e aos poñentes. Moitas grazas por poñer un debate no que creo que todos e todas temos que ser honestos e sinceiros. As institucións, cos nosos pros, cos nosas contras, con todo o camiño que nos queda por percorrer, os que programades, os que producides, porque todos tamén temos que poñernos de acordo en cales son os problemas, os retos e as solucións, e creo que isto só se vai a facer se damos un debate honesto e se non intentamos escudar pois as nosas limitacións. Por iso tamén vos quero dar as grazas porque no que estiven escoitando pois efectivamente se poñen ás veces non os puntos ou as cuestións que poden ter fricción non e efectivamente onde programar, onde é accesible pois debe ser un criterio ter en conta e son deberes para as administracións locais, para as administracións autonómicas, no caso da Igrexa Patrimonio, etc. etc. No tema do pagamento tamén os artistas, no tema do pagamento para esas bandas emerxentes, etc. E creo que aí todos debemos facer ese esforzo. Pola nosa banda, o Goberno local vai a seguir apostando por Cabos Soltos, aínda que non se convirta nun programa de masas, aínda que non sexamos o top do top e demais, creemos que os debates son bons, que apostar pola creatividade, pola cultura emerxente e por apostar por un sector creativo e económico favorece que as cidades sexan diferentes e creemos, honestamente, ou aspiramos a que Pontevedra siga sendo diferente. E no tema da mobilidade e en temas de referente de medio ambiente e demais, e cuestións que pois que xa estamos traballando e seguiremos traballando, pero tamén na creatividade e tamén na aposta pola diferencia. Cidades millores, persoas millores, sociedades millores, actuar localmente para cambiar as cousas que non nos gustan. Esa é a aposta, esa é a decisión e niso vamos a seguir traballando, agardo que con todas e con todos vos. Moitas grazas. Moi ben, pois aquí rematamos. Moitísimas grazas a todos pola vosa presenza, polo voso traballo e tamén, pois, como dixo Anabel, pola vosa honestidade tamén neste debate. Ivón, Iván, Ángel, Primavera Sound, WOS, Resurrection Fest, Caudal Fest, Son do Camiño. E a todos e a todas, grazas, festivaleiros, vémonos, espero, nos festivais.